escoita, Sonia, e ti sabes que é o mellor dun copiloto? Pois claro, que te asesora, te coida e se presta o teu carón. E ti como sabes iso? Porque eu tamén son copiloto. Que me dís? Como estás oindo, copiloto de rallies de regularidade e campioa do rally de donas en 2019. E ademais, directora dunha oficina de Abanca. Pois daquela, mira que Abanca me sorprende, pero isto sí que non o esperaba. Pois xa ves. E coidades de todos os detalles, porque ademais estamos aquí, un copiloto, unha copiloto, e falando de copiloto. O seguro de coche como ti o farías. Pois non se fale máis, arrancamos. Arrancamos.